Hoxe imos destapar un caso absolutamente fascinante, unha desas historias reais que parece sacada de unha novela negra. Falamos dunha trama onde a compaixón máis pura choca de fronte contra a cobiza extrema, todo apoiado en documentos históricos estrictos. Imos viaxar no tempo para desvelar un asasinato que deixou a toda unha comunidade en shock e cuxos ecos siguen resoando con moitísima forza hoxe en día. Imos ao gran e entremos en materia. A gran pregunta con fío de misterio que debemos facernos de inmediato é esta. Por qué? Pensemos nese contraste brutal. Dun lado do cuadrilátero temos a un home de paz, un humilde párroco rural que vivía a súa vida nunha pequena aldea chamada Nahuatang, e do outro lado, un ataque frío, totalmente calculado, levado a cabo por profesionais, literalmente asasinos a soldo. Que fixo un simple crego para xerar semellante nivel de violencia? Que intereses tocou para que alguén puxese prezo a súa cabeza? Todo estala nun calvario aterrador de 70 horas alá polo xullo de 1967. Imaginemos a escena. Noite pecha o 13 de xullo. Dous descoñecidos bastante ben vestidos chaman a porta pidiendo un pouco de agua e refuxio. O incrible aquí é que usaron a propia amabilidade e hospitalidade do sacerdote como arma. Unha horiña despois de antalos pasar, atacárono de xeito implacable con 13 puñaladas moi profundas. E olio, que isto non foi un ataque torpe a bazar. Os informes apuntan que os asasinos sabían exactamente onde dar, usando técnicas para que o sangue quedase no interior do corpo. Querían asegurar unha hemorraxe interna letal e facer que calquera axuda médica fose inútil. Unha execución en toda regra. Para entender o porqué de tanta brutalidade, temos que rebobinar un pouco e ver quen era este home. Sección 1. A formación dun misioneiro. James Cottyle naceu en Kerala, no sur da India, no año 1915. Viña dunha familia católica tradicional, moi respetada, e tiña un perfil bastante intelectual. De feito, desde moi novo, xa estaba representando a súa rexión en conferencias nacionais. Un rapaz brillante, sen dúbida, pero aos 21 anos dá un xiro de temón espectacular á súa vida. Deixa atrás a comodidade da súa terra para marchar á misión de Chotanagpur. O seu único obxectivo, vivir e traballar cóbado con cóbado co pobo adivasi, unha poboación indíxena marxinada que estaba nunha situación de extrema necesidade. E o que é increíblemente revelador aquí é entender o campo de batalla socioeconómico no que se acaba de meter. O termo clave é dicus, que basicamente significa forasteiros, esa gente que viñera de fora para apoderarse de todo, os chagirdars, os zamindars e, por supuesto, os prestamistas. Cunha mescla de trampas legais e simple violencia intimidatoria, crearan un sistema que convertiu aos adivasis prácticamente en escravos. Os donos orixinais das terras foran despoxados absolutamente de todo, convertidos en servos empobrecidos no seu propio fogar. Unha situación insostible. Entón, como reacciona alguén ante unha injustiza tan xigante? Pasamos á sección 2. Empoderando aos adivasis marxinados. Cottyle non era alguén que se quedase de brazos cruzados, así que puso en marcha un plan de desenvolvemento total e absoluto. Primeiro, actualizou as escolas, subindo ao nivel de primaria e secundaria porque a educación sempre é o alicerce fundamental. Pero o que de verdade chama a atención é a súa academia semanal. El sabía que os adivasis necesitaban recuperar a súa propia voz, literalmente. Así que ensináballes a falar en público e a perder o medo escénico para formar líderes reais e seguros. Todo isto mesturado con atletismo para forxar comunidade e carácter. Unha estrategia brillante e moi completa. Pero non quedou na teoría nin na aula, foi directo á fame. O cultivo tradicional de arroz que tiñan os adivasis era moi antigo, daba moi pouco rendimento e era hipervulnerable. Entón, Cottyle trouxo nada menos que o método xaponés de cultivo de arroz, si, nunha pequena aldea. En canto os labregos vieron que este modelo daba rendimentos superiores e era super eficiente, adoptárono en masa. Pasaron da escaseza a garantir o alimento para as súas familias. Eso sí que é cambiar a vida da xente. E aquí ven a xogada mestra. Cottyle detectou cal era a ferramenta principal que usaban os opresores para asfixialos, a débeda interminable. Para combater isto, fundou sociedades cooperativas de crédito nas aldeas. Isto foi literalmente un torpedo á liña de flotación dos prestamistas abusivos. Ao darles aos adivasis un sitio seguro onde ahorrar e conseguir un crédito xusto, rachou con esas trampas de débedas xeracionais que os mantiñan atados de pés e mans. Deulles a chave cara á súa propia independencia económica. Claro, cando comezas a estragarlle un negocio tan lucrativo aos poderosos, a cousa douta poñarse fea. Imos a sección 3, a represalia mortal. O detonante absoluto ocorreu entre 1965 e 1967, cando unha seca brutal golpeou a zona.
Normalmente unha catástrofe natural así sería a desculpa perfecta para que os corruptos da Mindars usasen a pobreza como arma, prestando cartos a xuros tolos e afundindo máis a xente. Pero, vaya sorpresa levaron. Cando intentaron facelo, atoparon un muro. As sociedades de crédito de Kotail fixeron de escudo e protexeron os adivasis. A marxe de beneficio dos explotadores caeu en picado, arruináronselles os plans por completo. Sumémose a todo isto o clima geral. Non só había estrés pola seca e as reformas económicas, sino que, lendo as fontes da época, vemos que a rexión era un verdadeiro campo de minas político. Había unha pelexa feroz entre o Partido do Congreso e o Partido Swatantra por controlar o territorio. A propiedade da terra e os dereitos das minorías estaban sempre no centro do furacán. Neste ambiente tan volátil, calquera líder comunitario que realmente axudase a organizar a poboación era visto polos caciques locais como unha ameaza directa que había que eliminar urxentemente. O que desgraciadamente nos conecta coa noite do ataque. Todas as pezas encaixan. Non foi ningún simple roubo que saiu mal, por moito que o intentasen camuflar. As fontes din no ben claro. Foron os caciques locais, vendo que o seu controle de ferro sobre os adivasis se derretía, os que orquestraron todo. Encomendáronlle o traballo sucio a sicarios profesionais, para silenciar para sempre ao home que estaba revolucionando o status quo. Buscaban sementar o terror e o pánico, pero o desenlace estivo moi lonxe diso. Pasemos á sección 4, perdón e legado perdurable. Aquí é onde a historia se volve, para ser honestos, case abraiante. Hai que lembrar que o padre Kotail estivo consciente durante as 70 horas seguintes ao ataque. Sabía con total certeza quen puxera o dineiro e quen planeara o seu asasinato. Mesmo os veciños tiñan claro quen foran os responsables. Con todo, deitado no hospital, negouse en rotunda darlle un sonome ás autoridades. Por qué? Porque non quería ninguna vinganza. As súas últimas palabras deixaron claro un perdón total. Cortó de raíz calquera ciclo de violencia coa súa propia vida. Toda esta narración incrible apóyase en documentos históricos como estes, cartas oficiais da Sociedade Xesuíta de Ranche e da propia arquidiócese. Son as fontes primarias. Falan non só das circunstancias do ataque ou do funeral masivo que tivo lugar baixo unha treboada terrible, senón que consagran o seu inmenso impacto social. Son a proba escrita de como a súa visión e a súa negativa rotunda a ceder a odio cimentaron un legado de desenvolvemento na rexión que aínda hoxe é respetado. E se alguén ten dúbidas sobre quen gañou finalmente esta batalla histórica, prestemos atención a este número enorme, 2000. Ese é un número de estudantes que hoxe en día enxen as aulas só da Escola de Ensino Medio de Nahuatánver, aquela mesma aldea que antes carecía de calquera tipo de infraestructura ou esperanza. O asasinato fracasou rotundamente no seu obxectivo de parar o progreso. A semente de Kotail sobreviviu, xermolou, e hoxe está educando as futuras xeracións. Así que rematamos esta análise con unha reflexión que dá moito que pensar. Cando a violencia sistémica, a cóbiza e a pura explotación chocan contra a educación desinteresada e un perdón totalmente inquebrantable, cal desas forzas é a que realmente ten o poder de cambiar a historia e moldear o noso futuro. É un pexe fascinante para entender o impacto da resiliencia humana. Ata a próxima!